Enredos patrocina este espacio. Benvidos a un novo xornal escolar. Parece que xa chega o frío, estamos entrando no inverno, pero nos ímonos abrigar e ímolo desfrutar a tope. E hoxe imos a Salesianos e imos ter unha xornada do máis completa. Imos comezar cunha merenda saudable. Nesa merenda a froita vai ser o principal ingrediente. Despois de coller forzas, ímonos ir ao recreo. En ese recreo ímoslo pasar en grande con diferentes xogos e tamén bailando ata que o corpo aguante. Estoy merendando. Ir al patio. Son Ezequiel Gago, profe de Educación Física aquí en Salesianos. Estamos facendo os recreos activos. Temos cada día da semana para algún curso uns xogos diferentes para que podan practicar e sempre traballar os hábitos saudables. Un juego de ir haciendo el piedra, papel o tijera. Estamos xogando a un xogo de pedra, papel e tixeira. Temos que ir correndo cando unha persoa perde. Además que estamos con nosos amigos e nos divertimos moito. Jugar luego más. El tres en raya, Teo. O tres en raya. Estamos xogando ao tres en raya. Teñes que facer unha liña con tres conos. Xogar con as miñas amigas que están en outra clase. Hola, mami. Hola, mamá y abuelo. Hola, mami. Quiero brindar por un amor que nunca fue. Sorry, baby, sorry. Por la niña buena, por la niña mala y por esa amiga que se vuelve hermana. Por un lunes largo que se hace fatal, pero llega el viernes y me siento high. Ay, que la calle me espera, la gente se entera que yo estoy soltera de vuelta. Party la noche entera con todas mis nenas. Dicen que la vida buenas, de que estás con la casa llena. Otra vez sale. Eu son o profe Fran Gómez, son mestre da aula de educación especial do cole. A idea ocorreusenos un pouco porque había algúns rapaces que no tempo de recreo pois non enganchaban no fútbol ou en determinadas propostas de determinados deportes. Entón, pensamos que a música pode ser un elemento interesante para incluir aqueles rapaces que ao mellor teñen dificultades para socializar, para xogar, para conectar cos compañeiros. E, bueno, tanto desde a aula de educación especial como, bueno, con outros rapaces con necesidades educativas nos parece unha proposta interesante para que tamén a través da música, do baile, pois tamén conectar e pasar un rato divertido.
O que máis me gusta dicha actividade é que conoces compañeiros novos e xogas cos amigos que os separaron nas clases. Me gustan todas. Cada vez es más guay y más divertido. Hacemos más bailes nuevos y más aprendemos. Mamá, ¿qué me estás haciendo? Hola. Mamá, soy yo. Hola, mami. Pero antes de abandonar Salesianos, agasolláronos cunha primicia. Non perdades ollo que ten moito que ver con Nadal. Visitamos o Colexio Sagrado Corazón de Celanova. Recíbenos con moitísimo agarimo e xuntos visitamos un montón de cousas nas que andan metidos. Acompañádenos. Pero dibujé una puerta violeta en la pared y al entrar me liberé cómo se despliega la vela de un barco. Desperté en un prado verde muy lejos de aquí. Corrí, grité, reí. Sé lo que no quiero, ahora estoy a salvo. Estamos facendo un mural pola igualdade. A familia, xunta, os amigos. Es un bote de spray Para pintar un mural da igualdade. Estamos haciendo un graffiti en la pared. Aquí hai unha familia que está... O pai está dándolle o biberón ao neno. O neno está xogando co can. E a nena está pondo comida. Aí está o pai con a nena colgando a roupa e a nena se está sudando. Esta é a miña parte favorita porque é un escrito moi bonito sobre a igualdade. Educando en igualdade lograremos a equidade. Dibujé una puerta violeta en la pared y al entrar me liberé cómo se despliega la vela de un barco. Desperté en un prado verde muy lejos de aquí. Corrí, grité, reí. Sé lo que no quiero, ahora estoy. Esta é unha das cousas nas que andan metidos, a decoración de Celanova. Este porquiño forma parte da decoración nos seus xardíns. Os nenos do noso cole, do Sagrado Corazón, no Celanova, para decorar un pouco o pobo. A maioría fannos da ESO, pero nós axudamos a todos.
E antes de deixar o Sagrado Corazón, vannos facer un baile en exclusiva para nós, un baile que van estrear no seu Festival de Nadal. Mirade, mirade. E agora pasamos á publicidade.